Vigo está considerado un dos principais nodos de fabricación de buques a nivel internacional. Non hai moitos anos, as empresas de Vigo foron líderes indiscutibles na construción naval civil española, chegando a concentrar aproximadamente ao 40% da produción nacional. Aínda que nesta zona de beiramar atópanse 6 estaleiros principais, o sector conta con 36 gradas repartidas a ambas marxes da ría. En total, sitúanse na zona de servizo do porto 16 varadeiros entre Beiramar, Teis, Moaña e Espiñeiro. A vía de Beiramar planificouse e construíuse na década dos 50, co obxectivo de conectar os núcleos mariñeiros de Bouzas co Berbés e así organizar as industrias pesqueiras, conserveiras e de astilleiros. Precisamente por seguir un traxecto que recorría a franxa do mar, deulle o seu nome característico de Beiramar. O proxecto foi encargado pola Xunta de Obras do Porto de Vigo e presupuestado en máis de 60 millóns de pesetas. Pero como todo, isto antes non era así. Ata a década de 1940, a costa do Picacho tiña dúas praias, coñecidas como San Francisco, Las Peñas e Playa de Colla, que chegaban ata a curva de San Gregorio. Praias como Colla hoxe só quedan na memoria. Persisten outras áreas areosas como Alcabre, aínda que moi modificadas. A modernización e adaptación do medio ás necesidades económicas é visible en instantáneas do porto e do litoral. A finais do século XIX, Vigo era unha cidade con unha magnífica rede de praias urbanas. Porén, pouco a pouco foise perdendo todo este tesouro natural, vítima do progreso e do desarrollismo. A primeira praia que desapareceu foi a de San Francisco, na zona de Picacho, afectada polo vertedoiro. Despois, seguiron as praias de San Sebastián, Colla e Guixar. O paso do tempo conleva transformacións e, polo tanto, evolución. Beiramar non será unha excepción. Os días, as semanas, os meses e anos pasaron por ela, gardando milleiros de recordos, pero traendo consigo unha chea de cambios que axudaron a Vigo a ser a grande industria pesqueira que conocemos hoxe.